O Hospital do Salnés cumpre 25 anos de vida, unha efeméride que non se deixou pasar de longo. A comarca celebrou onte o aniversario do seu centro e fixo con orgullo, poñendo en valor a súa evolución ata converterse nun referente asistencial. Esta xente que pechou os ollos, que creou, que imaxinou e que a súa profesionalidade, a súa entrega, conseguiu que hoxe estemos a demostrar que este hospital nos queda pequeno o nome de comarcal. Eu sempre o digo, é un dos 3 hospitales da área sanitaria do que estamos super orgullosos, non é ningún problema, ao revés, é unha solución para a nosa área sanitaria. Os nosos 3 hospitales funcionan como 3 hospitales, por lo tanto, hoxe quería pedir tamén que rematemos o nome de hospital comarcal como tal, porque é un gran hospital formado por grandes persoas. Actualmente o centro comarcal atende unha poboación de 75.000 persoas. Conta con case medio cento de profesionais que o manteñen en funcionamento. Onte tamén tomaron a palabra para celebrar estas bodas de prata. Nosotros lo que queríamos buscar era una cohesión de equipo y de gente bien formada. Y creo que estoy contento porque creo que hemos conseguido tener a gente muy buena y a gente además con un gran valor de trabajo en equipo. Recordo tamén traballar moito, mañáns, tardes e moitas gardas das que non marchabas ata ben pasada a media mañán. Son moitas as horas da miña vida que levo pasado nese hospital. Cando me toque colgar a bata, tende por seguro que ha de ser nunha taquilla do Hospital do Salnés, porque, como dixo aquel, aquí he vivido, aquí quiero quedarme. Non podemos esquecer a poboación do Salnés. Con vos compartimos a alegría de novas vidas, a vosa preocupación nos momentos difíciles e acompañámosvos na despedida dos vosos familiares máis queridos. A todos os pacientes e familias, gracias por confiar en nós. Gustaríanos transmitir unha mensaxe ás novas xeracións de profesionais. Vos sodes o futuro, o noso futuro. Non perdades nunca o sentimento de pertenza ao noso hospital. Levade sempre da man o bo facer e a calidez humana da que facemos galas. Sabemos que vai ser así. Profesionais, colectivos veciñais e tamén representantes políticos participaron do acto de onte. Xuntos repasaron a traxectoria deste Hospital do Salnés, que tras a súa entrada en funcionamento no 2001 viu como o Sergas ampliaba as súas instalacións no 2011, incrementando a súa actividade cirúrxica, transformando a área de urxencias e adaptando os espazos ás novas demandas. Cando botaches a andar un proxecto que era pioneiro no seu momento, que moita xente poñía en cuestión e leva 25 anos, a pregunta que hai que facer é: e agora se o retiráramos, que pasaría? Bueno, pois o mesmo movimento que houbo hai 25 anos para pedilo ou para opoñerse, ou para decir que había outra cousa, sería multiplicado por sabe Dios canto para decir que de ninguna maneira sería impensable mover este servicio. Eso se conseguiu en 25 anos. Neste tempo, o centro tense consolidado como un referente en Galicia polo seu modelo de parto respectado e os nacementos en bañeira. Ademais, dende o ano pasado é o único hospital público galego que conta coa distinción do Ministerio de Sanidade, iniciativa para a humanización da asistencia ao nacemento e lactación. Non sei se este é o mellor hospital do mundo, para min, como alcalde, ende logo sí, pero que estou seguro é de que é o noso, e de todos os que vivimos en Vilagarcía no Salnés. Polo tanto, é a nosa responsabilidade defendelo, porque iso significa tamén defender o público. Os datos asistenciais que deixa o Hospital do Salnés nestes 25 anos de vida son para celebrar. Supera os 3 millóns de intervencións, con case 2 millóns de consultas externas realizadas, máis d'1 millón de urxencias atendidas e 105.000 intervencións cirúrxicas realizadas.